As altas temperaturas nesta primeira fin de semana de xullo dificultaron o mantemento da distancia de seguridade nalgunhas praias. Malia todo, a normalidade foi a tónica dominante, posto que nin tan sequera foi preciso regular o acceso á áreas tan concorridos como Coroso ou Vilar en Ribeira. Bueno, eu creo que en estes momentos hai unha afluencia de xente, pero é unha afluencia de xente que non é desbordante, por lo tanto, no que son as playas e outros lugares non estamos tendo problemas no que son os aforos. Preocupan máis as aglomeracións rexistradas nas zonas de ocio nocturno, onde a policía local tivo que disolver varios grupos que non respetaban as medidas de seguridade. Nos preocupa quizá o ocio nocturno de maneira especial, non? Porque con estes días de calor, como fixo estas noites de calor, pois se pode acumular xente nas rúas, o cual tampouco é o máis aconsellable. O alcalde fai un chamamento á responsabilidade individual para atallar rebrotes, como que hai 2 semanas provocaba un incremento dos contaxios no Barbanza. Eu volvolle a repetir á xente que isto non pasou, que os rebrotes son posibles, e lóxicamente non mesmo un rebrote que se poda dar nun pequeno ámbito familiar que un rebrote que se poda dar nun local de ocio ou en outro tipo de festas, porque ao final é moito máis difícil controlar, non? En Ribeira está controlada o que foi ese pequeno rebrote, polo tanto non debemos xogar a ruleta rusa, e eu lle pido á xente unha vez máis responsabilidade para cumplir con esa obligación personal que temos de defender aos demais de un posible contagio.